No ano 2010, o plenario da Real Academia Galega decide que Lois Pereiro sexa o autor homenaxeado no Día das Letras Galegas de 2011. Lois, coñecido como o poeta punk, nace un domingo de Entroido de 1958 en Monforte de Lemos. Despois de estudar na súa infancia nos Escolapios, xa na adolescencia escribe os seus primeiros poemas. Viaxa a Madrid para estudar idiomas e percorre Europa tras as pegadas dos seus escritores favoritos. Durante unhas vacacións de Semana Santa en Monforte, empeza a escribir a novela Náufragos do Paradiso, que deixará inacabada. No ano 1981, volve a Galicia enfermo polo consumo de aceite de colza desnaturalizado. Ao ano seguinte, gaña o premio de poesía O Facho, co poema Atrocity Exhibition. Nos primeiros 80, publica en volumes colectivos e colabora en revistas da época. E, a principios dos 90, cando publica os seus dous únicos libros individuais a través da editorial Positivas. Falece nun hospital da Coruña do 96. No Camposanto de Santa Cristiña do Viso podemos ler o seu epitafio.